Segundo denuncia o Grupo Municipal do BNG, dende hai tempo no Concello de Ourense veñense producindo unha serie de modificacións na relación de postos de traballo á marxe da Mesa Xeral de Negociación co argumento de que é unha simple reorganización, cando a realidade é totalmente distinta, segundo defenden os nacionalistas. Segundo o portavoz e candidato Luís Seara, o que se vai aprobar no día de hoxe na Xunta de Goberno local é unha modificación en toda regra coa supresión de postos e a creación de outros novos. No BNG sinalan que a modificación da RPT prevista suprímense a práctica totalidade das xefaturas de servizo, formación ocupacional e promoción económica, turismo e termalismo, educación, cultura, xuventude, participación, benestar social, administración xeral ou fiscalización. Engaden que todo iso faise co obxectivo de crear macroxefaturas nas que incluir moitas máis competencias, poñendo a fronte aqueles funcionarios e funcionarias afíns aos intereses do goberno local, con importantes subas retributivas e exercer un maior control sobre todo o persoal. Luís Seara ten claro que Jácome está perpetrando a creación dunha administración na que cada vez máis persoas acumulan máis poder e onde se premia aqueles que son funcionais aos intereses do goberno local, con novos postos e importantes subas retributivas. Engade que non se pretende mellorar o funcionamento interno do Concello, o que se pretende é exercer un control moito máis férreo sobre o persoal, aplicando a lóxica de premio e castigo. Locales que hai na provincia.